Se todos os descendentes dos galegos emigrados retornasen á nosa terra, Galicia estaría entre as primeiras comunidades autónomas de España en número de habitantes. Hai galegos en case 100 países do mundo. Emigrar foi a saída que buscaron moitos galegos para ter un futuro que se lles negaba na nosa propia terra. Hoxe en Historias de Galicia imos a chegarnos á vida daqueles galegos que se enfrontaron ao mundo sen máis armas que as súas mans e os seus soños. Falaremos dos emigrantes que marcharon e non volveron e dos que retornaron para intentar mellorar a vida nos seus lugares de orixe. E tamén falaremos dos emigrantes máis ilustrados e comprometidos coa terra. A eles debémoslles o himno, a bandeira e ata a Real Academia Galega. Todos eles viviron e moitos morreron fora, pero o seu pensamento estivo sempre en Galicia. Vigo é hoxe escala dos máis grandes transatlánticos. A súa importancia mundial como porto pesqueiro é de sobra coñecida, pero non sempre foi así. Durante as primeiras décadas do século XX, centos de milleiros de galegos embarcaron cara a América desde o porto de Vigo en buques de diversas bandeiras, pero sobre todo británicos, alemáns e franceses. A captación dos emigrantes polas aldeas e vilas galegas, o seu traslado ao porto de Vigo e o seu envío cara a América foi un negocio lucrativo para empresas e particulares durante anos. Vigo, sendo a cidade máis industrializada de Galicia, foi unha das portas polas que saíron os galegos na procura de traballo. Coa aparición dos grandes buques transatlánticos de vapor e por mor das condicións naturais da súa ría, Vigo acaparou gran parte do tráfico marítimo e converteuse no primeiro porto de pasaxeiros cara a América. Para que se faga unha idea, no 1913 saíron daqui 733 transatlánticos e algún día ata 6 barcos do porto. Nese ano de 1913 saíron desde este peirao por riba dos 44.000 emigrantes. A maior parte ían con destino a Arxentina. Na nosa primeira historia de hoxe, imos contarlle a vida dun galego que emigrou a Arxentina no século XIX. Manuel Suárez Martínez ten 11 anos. Como todos os días, está lindando as vacas para axudar no traballo da casa. A súa infancia transcorre entre o traballo diario co gando e a asistencia á escola que principiou hai un ano. Pero hoxe é un día diferente. Seu pai acaba de morrer e a vida de Manuel vai mudar para sempre. Os tempos da escola remataron e a súa situación aínda vai empeorar cando a nai volva a casar un ano despois. A Peregrina, aínda que conserva o seu carácter rural, xa forma parte da área de expansión urbana de Santiago. Nesta carballeira do campo da festa, seguro que xogou Manuel de cativo, pero a súa infancia máis que xogando pasouna traballando, ata que a súa nai lle permiteu marchar da casa. A Manuel costoulle moito convencer a súa nai para que lle deixase marchar. O día da despedida chegou. Por fin Manuel vai partir. Conseguiu pasaxe para embarcar no porto de Carril cara a Cádiz. Leva recomendación para un veciño que vive ali desde hai varios anos e que é propietario dun posto de froita. Pero ata chegar a Cádiz hai que embarcar nun veleiro e pasar 4 días no mar. Durante 5 anos traballou en Cádiz en establecementos ligados á froita, á pastelería e á venda de café, ata que a ameaza do servizo militar fai que comece a mirar cara a América. As obrigas militares na España da época exixían a permanencia no exército durante 8 anos. Por sorteo, un de cada 5 mozos tiña que incorporarse ao exército. Daí o nome de quintos para os sorteados. No reinado de Isabel II, os rapaces entregaban os mellores anos da súa vida ao servizo militar. Con esta situación, a única saída era poñer mar de por medio, embarcar clandestinamente e fuxir ás agachadas cara a Arxentina. Durante o século XIX e comezos do XX, a chegada de inmigrantes convertérase nun obxectivo estratégico do goberno arxentino, que necesitaba man de obra barata para poñer o país a producir. Para canalizar as riadas de europeos que chegaban diariamente ao porto de Bos Aires, construíuse este hotel de inmigrantes, que se inaugurou en 1912. Pero
non a todos os que chegaban se lles permitía o acceso ao hotel. Para seren admitidos tiñan que estar sans, ter os papéis en regla e estar en condicións de traballar. Os maiores de 60 anos non podían desembarcar. O primeiro acto de xenerosidade que tiña Argentina cos recén chegados era darlles de comer nestas mesas distribuídas por toda a planta baixa do edificio, tal como se ve na fotografía. Aquí podían xantar dunha soa quenda máis de 1000 persoas. A estancia máxima permitida nestas instalacións era de 5 días, pero na práctica, as familias con fillos permitíaselles estar máis tempo, ás veces ata que atopaban traballo. Os 3 andares superiores deste edificio estaban destinados a dormitorios. Estas son réplicas das literas orixinais. Eran tal como están agora, sin colchóns, por cuestión de higiene, e a inclinación desta lona facía ás veces de almofada. Nos 5 días que pasaban os emigrantes aquí, só tiñan que lavar a súa roupa. Eran as propias autoridades argentinas as que distribuían as remesas de emigrantes polas distintas provincias do país. Os galegos saían daqui pensando que algún día voltarían á súa terra, pero en moitos casos esa viaxe de volta non chegou nunca a producirse. Mentres Manuel vai superando penurias e progresando de traballo en traballo por diversos lugares da Argentina, a vida da súa familia non melloraba. Todos traballaban arreo, pero infrutuosamente. De tal xeito que a chegada dos cartos que envía Manuel, o que alcuman o americano, é un milagre. Este Banco de Galicia fundouse en 1905 pola necesidade de ter unha entidade financiera que canalizase o envío de cartos dos emigrantes a Galicia. Hoxe segue sendo un símbolo para moitos deles, aínda que perdese o carácter galego do seu capital. Hoxe, 16 de agosto de 1875, é o día en que Manuel volve á casa. Vaise presentar de incógnito. Algúns veciños crúzanse con el no seu camiño, pero ninguén o recoñece. María, a súa nai, tampouco. El dille que ven de parte do seu fillo, que está nas terras de Tandil, na Argentina. Raúl Alfonsín e Fernando de la Rúa, ambos os dous descendentes de emigrantes galegos, son dous dos últimos presidentes que exerceron o seu poder aquí, na Casa Rosada, situada na Praza de Maio de Bos Aires, considerada corazón da Argentina. Os devanceiros de Alfonsín e de la Rúa chegaron a Argentina nunhas condicións semellantes ás do protagonista da nosa historia. Pero, por que emigraron os galegos? Por necesidade ou por algo máis? Porque se ben é certo que Galicia era daquela unha terra empobrecida, tamén é certo que había outras zonas de España moito máis pobres que a nosa e que tiñan uns índices de migración máis baixos. Daquela que pasou? Castelao, na súa obra Sempre en Galiza, reflicte este fenómeno e apunta unha explicación. Aínda que os factores económicos fosen de abondo para explicar o fenómeno migratorio de Galiza, é o certo que non sabemos andar polo mundo á cata de benestar e que os demais españois morren de fame con tal de non enfiar camiños descoñecidos. Os galegos sabemos arranxar os papéis e pedir un pasaxe de terceira. Sabemos agacharnos nas bodegas dun transatlántico cando non temos diñeiro. Sabemos pillar estradas cun fatelo ao lombo ou empurrando a roda de amolar. Sabemos abrir fronteiras pechadas e pedir traballo en todas as linguas. Sabemos, en fin, canto debe saber un bo camiñante, aínda que o viaxe sexa o primeiro da nosa vida. Do carácter emprendedor dos galegos tense falado neste e noutros moitos libros, pero que foi de Manuel, o protagonista da nosa primeira historia? Vendo traballar a súa nai e os seus irmáns, Manuel comproba que a pesar dos 16 anos que botou fora, a vida na súa terra non cambiou para mellor. Nada no mundo que deixou